Na obra de Manuel María, que destacou fundamentalmente como poeta, pero que foi un escritor que desde o primeiro momento tiña claro que neste país estaba todo por facer e que había que facer todo, había que restaurar a lingua, había que escribir ensaio, había que escribir teatro, había que escribir poesía para nenos, había que facer xornalismo cultural, e entón o xornalismo cultural foi unha das cousas que el cultivou toda a súa vida. Eu creo que o facía moi ben. El comenzou sendo un grandísimo poeta existencial, con recursos surrealistas nos seus primeiros versos. Inmediatamente descubriu a beleza da sinxeleza e do canto popular a través do terrachá. Pero antes xa demostrara unha recursividade tremenda e un conocemento profundo da literatura surrealista. Naqueles primeiros libros había o tema da morte do irmão noviño, cuestións de tipo religioso, o peso do tío, do nacionalcatolicismo e tantas historias xa se notan aí, non? O sea, que a través da obra de Manuel María pódese ver o ambiente do momento, non? É a sociedade na que se vivía, porque il é un reflexo claro do que era a sociedade galega neses finais dos anos 40 e comenzos dos 50. Logo, esa sociedade vai se abrindo e vai descubrindo novos campos e van xurdindo novas inquedanzas e nacen ideas políticas ou agroman partidos políticos nos que il desde o principio milita e, lóxicamente, fan que a súa poesía tamén traduza e se convirte en espello dese pensamento político e ideolóxico que está florecendo non solamente na sociedade galega, sino nas mentes de cada un dos galegos que teñen e que senten Galiza con profundidade. En realidade é un poeta que se está facendo É que se relee sí. mismo, bueno, relese por dentro tamén ao mellor, non? Por dentro, claro, sí. aí está. Estáse facendo continuamente, porque Manuel como poeta non se estabilizou nunca. Nunha maniera, non? Nunca quedou aí. É dicir, sempre experimentou coas formas. O que se advirte no recurso é, por exemplo, unha etapa primeira, hasta Advento e por aí, non? Advento, libro de pregos, unha etapa segunda que é moitas cousas máis, pero é en sustancia aquilo que é o estilo de Mar Maior, non? Sí. E tamén o Terrachá e outras cousas, pero, bueno, moitas outras cousas. Unha terceira etapa que é de poesía política casi exclusiva, non? Que vai desde o ano 67, 68 hasta o ano 80. E no ano 80, a partir do ano 80 prácticamente non escribe poesía política ou social, escribe moi pouca, escribe prácticamente só poesía do íntimo, poesía minimalista un pouco, non? Das cousas pequenas. Porque ele era verdadeiramente versátil. Cando un repasa o conxunto da produción que nos deixou, decatádese de que sí, que é un poeta amoroso, un poeta da trascendencia, intimista, social realista. Hai incluso un poeta que xoga a devoción efectivamente coas advocacións locais da súa parroquia e demais, pero hai tamén un autor que escribe crónica, que escribe libros de viaxe. Bueno, verdadeiramente, ele era un home que era capaz de xogar en pista batida, superficie sintética, erva, e o que lle botaran. Tiña o don da palabra e era capaz de manexarse con soltura en moitas tesituras, non? O seu xornal de cabeceira era El Progreso. E é en El Progreso onde ele empeza a publicar, sobre todo xa de maneira constante a partir do ano 64, que é en galego, en lingua galega. Era moi respetado, moi querido polo Progreso. Pero despois facía todo tipo de colaboracións, pois en Vida Gallega, en La Noche, en algún número. Despois chega a facer colaboración en El Correo Gallego, por exemplo, en A Nosa Terra dunha maneira constante dende o primeiro número, en La Voz de Galicia, prácticamente en todos os medios e tamén en medios da emigración. Pero sí que era algo que a él lle preocupaba e tiña este sistema moi agradecido porque era moi descriptivo, moi minucioso, sempre con un motivo algo chocalleiro. Manuel tiña tamén esa mistura de ironía e de desasosego, que está moi ben para os textos de prensa, e que sempre pechaba con unha solución feliz.
que normalmente era unha solución, a veces, se o texto non era moi feliz, era unha solución irónica ou, bueno, ou inagardada. Pero todo o que contaba era moita información ali dentro. De feito, eu, cando estaba na nosa terra, utilizaba como arquivo e como base documental. Dicía, teño que facer unha cosa sobre o corpiño, podesme decir que texto sai? Pois ten un risco, pois ten... Todo, sabía todo. E entón, automáticamente, era esa xenerosidade tamén a de Manuel. Vivía en, por e para a literatura, máis en concreto cara a poesía, pero que centraba todo o seu proxecto vital e todo o seu interés literario sin outra ambición, nin outro xorne, nin outra raíz, nin outra pretensión que non fora galega. O seu mundo e a súa vida circunscribíanse, tiñen o tamaño exacto de Galicia. En Manuel María parece que houve un compromiso a principio, xa consecuente hasta o final, de facer unha obra monolingüe e de facer unha obra comprometida coa súa terra, co seu tempo, co seu povo, coa súa xente. Os Soños na Gaiola tal vez sexa o libro de poesía para nenos máis lido, máis divulgado en toda a historia de Galicia. E sigue tendo unha perfecta vixencia. E continúa tendo vixencia. O sea, que hai unha boa parte da educación... Galicia somos nós, o povo máis a fala, se buscas a Galicia, en ti tens que atopala. Que hai unha boa parte da educación, chamémoslle sentimental, non? De nenos e adolescentes, pasa pola leitura deses poemas populares, infantís, dirixidos aos nenos, que aos nenos se senten moi ledos, tan sinxelos como fermosos. Con esas, claro, con esas imaxes, non? Porque el tamén aí continuou unha liña épica moito no Ronsel de Rosalía de Castro ou de Castelao, de pôr en valor o traballo popular. Entón aí hai o auto da costureira, hai o canteiro, hai o carpinteiro, hai o mariñeiro, hai o labrego. Claro, iso é un painel social da morfoloxía social galega e para poñela efectivamente en valor. Acordaste cando fomos á casa de Antón Campelo a buscar músicas para Fuxen, porque ele tiña 2 ou 3 pezas así bonitas, e unha delas era o Aradiño, que é aquela peza que utilizamos tanto para levantar o orgullo de ser da aldea. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Leva timón e chavella e unha rella furadora, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella, feita dunha lata bella. Ten orelleira na vela tan luída e rematada, que namora mirar prela, que namora mirar prela, que namora mirar prela. O meu arado é tan feito que pode incluso esfender. Labradio xa barbeito, labradio xa barbeito, labradio xa barbeito. E así seguía. Por eso eu che dicía que era como un cadro que imos completando, o carro, o arado, cando fala do ceo das estrelas, cando fala do ceo, fala do ceio, co ese I polo medio. É a primavera. Claro, é a primavera. Para nós é así. Ten ese I familiar máis entrañable, máis próximo, e entonces calquera texto que el fixese chegábanos moito máis adentro. E gracias a él nós sabemos que eu que nacín en Pacios, ti que naciches en Villalba, o outro que está en Cospeito, tal, que todo eso conforma unha matria, unha patria pequena, porque el ponlle nome. Entonces a Lagoa do Ollo, a Lagoa de Caque ou a Lagoa de tal son as mesmas, é a mesma historia. É un inventor dunha patria poética que xa existe. É que eu penso que ele é o creador do mito poético, o mito poético positivo e expansivo da Terra Chá. Ás veces ia con meu pai ou con meu avó, vin ali o Terra Chá, que eu non sabía nin o que era, pero dixen, quero este libro. Intuición aí. E meu pai
dixo, pois imos aquí, que eu máis coñezo aquí aos da Paulino librería Celta. se chamaba, señor. Efectivamente, e comproume aquela edición, debía ser a segunda ou a terceira, do Terra Chá, e leveino guardadiño, e lino, e dixen, a Terra Chá, claro, é que eu son da Terra Chá, e que isto existe, e isto é real. Eu tiña unha certa intuición sobre, pero non tiña conciencia da Terra Chá. Quen a min me outorga a conciencia da Terra Chá, e xa son chairego para sempre, é Manuel María. Que hai unha gran estirpe de poetas cheiregos moi ilustres. É moi numerosa. É curioso. Desde logo. E continúa hoxe. Sí, increíble. Que mágoa que Manuel María... O viveiro que hai aí de poetas, de grandísimos poetas. Na tribo literaria da Terra Chá hai unha especie de estrutura biface, non? Na que hai dous líderes, non, dese territorio poético, que son o propio Manuel María e Xosé María Díaz Castro. Non se sabe moi ben cal é aquí o mestre Jedi e cal é o Padawan, non? Eu creo que son os dous, evidentemente, do Consello Jedi, Jedi literario chairego. Cada vez que nos víamos, lle preguntaba sempre Manuel onde acaba a Terra Chá, porque é un terreo de difícil definición, sobre todo nas extremas, non? E el ia pouco a pouco aumentando o territorio da Terra Chá. Recordo melancólicamente que a última vez que lle preguntei por este motivo, que puiden preguntarlle por iso, recordo que me dixo Armando, a Terra Chá chega exactamente ás portas da muralla de Lugo. Entón, bueno, é unha anécdota, pero dá o calibre de ata que punto el tiña unha paixón desbordante, non? Un amor fondo, telúrico, por ese territorio, e que de algún xeito quería que funcionase por sinecdo que toda Galicia pudese ter algunha das cousas boas que ten a Terra Chá, non? Que ten moitas, evidentemente. O Terra Chá sorpréndenos a nós, pero o realmente bon é o Soños na gaiola para os mestres que empezaron. Ai, para os mestres, sí. O Suso Mamonde gravara os Soños na gaiola, que fora por aquel entonces un elemento imprescindible nas escolas daqueles que dábamos as clases en galego, non moitos, por aquel entón. Pero non se llevaba. Non se llevaba, efectivamente. Que momento desperdiciado. Sí, sí que foi. Foi unha perda terrible. 98% da población falando galego era o momento de normalizar o idioma. Xa. E non houve narices. E ainda non se normalizou hoxe. A terra é irrecoñecible. Sí, señor. Os habitantes das vilas e cidades. Galicia non está nas voces dos mandós, caciquiños, caciques, cacicós. Nin nos importados modales dos máis finos socios de anacrónicos posibles. Como atinaba o tío cabrón era... Como empezaba aquel primeiro monográfico que empezaba eu recitando? Tiven que ser eu, precisamente, a voz máis flebe e cativa que deu o noso povo, a menos autorizada e armoniosa que crame no ermo e no valeiro, no deserto, sobor desta terra bella raigaña de onde vimos. Dende a noite dos tempos lembro a historia dos meus que sucumbiron ao ferro dos poderosos. Manda, cara. El mollouse continuamente, lembro, pois, nas loitas contra a cota empresarial que querían impoñer aos labregos e as labregas. Lembro na primeira liña contra as celulosas que querían montar en Quiroga, en Ponteceso, en varios recantos do país, e xa digo, e sufriu persecución por iso. Nunca nadou entre dúas augas, nunca foi ambiguo e había que velo xa non só en actos relacionados coas organizacións do nacionalismo galego, co Bloque Nacionalista Galego, coa ANPG ou coa UPG
anteriores, senón mesmo, pois claro, en movimentos como Nunca Máis, por exemplo. Nas últimas etapas do fascismo pasámoslo moi mal, con detencións constantes. Enteraron de día que estaba escribindo un dos libros, quixeronlle levar, entón el plantouse e dixo que eso non o permitía, despois metéronnos varias veces e todo o sector falanxista, de Monforte, fascista, moi relacionado a veces tamén co casino, empezou a combatilo dunha forma feroz. Por que? Porque a xente nova estaba con el, e a xente nova aprendeu con el o que ti decías antes de amar o país, de amar o noso idioma. Creo que sería, non sei que opinas ti, pero creo que sería moi saludável que digamos o que el sufriu para chegar a ser o que foi. Empezando pola obra, as dificultades que tivo sempre para editar os seus libros, porque era prolífico. Sempre tuvo moitísimas dificultades para editar, moitas dificultades para editar libros. Precisamente pola súa ética e a súa estética, non? E sobre todo, polo seu sentido da responsabilidade, porque el, en algúns momentos que tiña boas e grandes dificultades económicas, fixeronlle ofrecementos realmente aparentemente limpos para quedarse con e ocupar cargos, e dixo non, porque eso comprometía a súa dignidade e a súa liberdade. Despois el foi concelleiro polo Bloque Nacional Popular Galego nas primeiras eleicións municipais, por tanto, de 1979. Eu sempre sentín que detestaba ese tipo de dedicación. Claro, temos que pensar que tipo de traballo era. Concordo contigo tamén en que Saleta Goi é unha persoa fundamental, evidentemente pola unión afectiva, mas tamén pola mesma comunión ideolóxica e por unha fortaleza moi visível, que naturalmente iso en momentos ademais problemáticos ou difíceis da vida, pois sempre fundamental. E estivo na primeira liña dos conflitos do seu tempo, conflitos moi duros en tempos escuros. Todo aquilo de Razo, Baldallo, as encrobas, toda aquela loita popular e campesina. Mesmo sufriu multas, sufriu persecución, sufriu aldraxes e mantívose sempre inseparável con Saleta, pero mantívose sempre nunha posición ético-política insubornável, non? Desde logo. Insubornável. A figura de Saleta na súa vida é verdadeiramente fundamental, non? O sea, casi non se podería concebir a Manuel María sin a súa compañeira. Poucas veces se di, pero se hai un poeta galego que ten unha obra voluminosa, unha obra amorosa, voluminosa, é Manuel María. É dicir, Saleta é unha figura, unha fonte fundamental no conxunto da obra de Manuel María, que aparece e desaparece. Ás veces que dá orixe a un libro inteiro, como os poemas da Labrada Estremecida, e outras veces que aparece abrindo un libro, pechando ou polo medio. Pero a presenza de Saleta e da poesía amorosa no conxunto da obra de Manuel María é importantísima. Algúns poemas de amor dedicados a Saleta están entre a mellor poesía amorosa galega do século XX, sen dúbida. Cando Saleta entrou por vez primeira na casa petrucial dos vellos hortas, abríronse por si todas as portas e emocionáronse o cedro e a nogueira, e con Saleta chegou a primavera e deulle nova vida as eivas mortas que rebentaron pasmadas e absortas, enchendo de luz e neve a horta enteira, e toda a casa sorriu agradecida, semellaba unha flor a súa sorrisa, a rosa máis ruborosa e alcendida. Saleta, silenciosa e conmovida, sentiu no corazón a man da brisa, e como entraba a casa na súa vida, e como entraba a casa na súa vida.
a súa vida. Pois mira ti por donde, 40 e pico de anos musicando Manuel, e esta é a última, a penúltima, porque haberá máis, supoño. Poucos poetas, bueno, contemporáneos xa é único, foron tan cantados como el, non? E ademais casi himnos como Terrachá... Libros completos que aparecen perfectamente casi todos eles cantados. Pero, basicamente, a razón é que os cantautores descubren a sinxeleza, o equilibrio, a armonía da palabra poética de Manuel. É dicir, para que un cantante, para que un poema soe ben, ten que ter armonía. Non solamente a armonía da música, sino a armonía interior da lectura versal e o equilibrio entre os seus componentes. E todo iso, en caso de Manuel María, é casi absolutamente normal. Cando canta dunha forma magistral, cando define o primeiro poema, define a terra xa, un pouco aquí, outra colá, Milagres, Monterrás, un pouco chumbo e tráxico, onde andan as aves a voar. O resto, eso é da. É dicir, que nos describe despois o home da terra xa, que o define dunha forma brutal, non sabes, calado, nunca canta, sempre está baixo un ceo gris, e está arando. Na xa non canta ninguén. Sí, e despois, bueno, eso foi unha fortuna, a música acertada, verdade? Fuxan os ventos, e a Kenya, a música dos poemas da Terra Xa, hai un que se convertiu nun himno, é realmente un himno. Todos oímos e recordamos textos del que agora cando lemos nos é imposible non escoitalos, por exemplo, o famoso poema do carro e tal, eu creo que non o escoitamos, o sea, non o lemos, escoitámolo. O sea, lémolo na páxina, pero estámoslo oindo. Non canta na xa ninguén, por ese meu carro canta, que xa hai xente que pensa que iso que é algo popular, non? A señardade me espanta. Señardade, que era unha palabra moi querida por el, moi querida por min, porque é unha palabra que se utiliza moito na terra xa. A señardade como unha forma de saudade, pero máis extrema, non? Xa na propia palabra, na sonoridade, señardade, non? Señardade, aí hai algo máis fondo. El era un amante das palabras, da sonoridade, da etimoloxía das palabras. Aí atrás, no San Froilán, aquí, alguén aí na Praza de Santa María, nun deses concertos que hai, empezaron a cantar o carro ese, non? O carro este que musicou Mero, non? Empezaron a cantar o carro e a praza inteira, que había centos e centos de persoas, coreou esa canción. Xa sabe todo o mundo. O sea, é unha canción que entra xa no popular, ou sea, chega a eso. Non saberán de quen foi, igual que pasou cunha noite na Eira do Trigo, non? Pero é que Manuel María realmente é o poeta máis popular de Galicia, incluindo todos. Incluindo todos, sí, incluindo Rosalía. Incluindo Rosalía, non? A través da música, para que se axeitan tan ben, os poemas, por exemplo, dos Soños na Gaiola, que é un libro absolutamente fascinante, perfecto, non? Os poemas dos Soños na Gaiola, pero moitos outros tamén, son absolutamente axeitados para a música, entraron na música, como non habían entrar, eran os que había, eran os mellores que había, non? Entón, Manuel é un poeta popular máis que Rosalía, máis que Curros, máis que Celso Emilio. El era un panteísta, sobre todo, que creía na acción e na destrucción da nai terra. El era puramente, hasta diríamos franciscano, non? Nese sentido tamén provenzal, non? Bueno, iso encantáballe, respetaba enormemente moitas tradicións populares que eran as que imbricaban a tribu, non? Porque ele amaba, coñecía e amaba, polo tanto, as cousas sinxelas, non? As cousas sinxelas no plano da natureza, no plano
da súa relación coa xente do común. Vela aí, por exemplo, esa creación simbólica e poética do regato do Cepelo, por exemplo, que é un regatiño. Eu un día fun con Manuel fomos ver o regato do Cepelo e eu agardaba un regato souril con movimento e era unha cousiña mínima e el sentía que nacía e morría, como dicía el, na súa tribu. E fixo un libro sobre o regato. E logrou que as estradas lle puxeran o regato de Cepelo. El sentía unha veneración por aquel regatiño que, por outra banda, levaba a súa auga limpa, transparente, sentía unha devoción. Entón, aí hai un elemento moi especial de... Que pudera recordar, se non digo un dislate, a Francis James ou ao propio San Francisco, non? Efectivamente. Ese amor polas criaturas, pola natureza, polo humilde, polo sinxelo, polo miúdo. Mira, neses estratos casi arqueolóxicos das influencias de Manuel María, en base aos viaxes que facíamos polos alrededores de Roma, el gustaba de ver a fonte de Bandusia, que é un poema de Horacio, non? E notabas, e falábamos, quen che ensiñou eso e tal, falaba, sempre nos remitía ao seu tío cura, non? Polo tanto, o seminario de Mondoñedo, onde se formaron grandes personalidades. Ou sea, que nese estrato base da formación clásica de Manuel María está Horacio, Virxilio e varios outros, non? Pero despois tamén os contemporáneos, e hai un que el nunca deixou de mau, que é este poeta vasco-francés, non? Francis James, dice, que el vivía en Asparren, en Ortez, e alá nos fixo ir a súa tumba, a súa casa, que é un poeta, e dentro desas frases de Manuel María, moi da paisaxe e da paisanaxe, non? Na obra de Manuel María hai esa imbricación da paisaxe e da paisanaxe, que eso dicía, nunca pasa de moda, porque é o radical, é a raiceira, é a orixe, é a originalidade, neste caso dele. É a esencia da cultura galega e a esencia de todas as culturas. A combinación de paisaxe, hábitos de vida e paisanaxe, costumes, tradicións, pois xenera, tú ben sabes, especialista nese campo, xenera pois o feito de un modo de vivir e dá lugar pois, a diferencialidades, pero tamén a esencialidades. E iso, pois, o Manuel, pois, a través da lectura de Francis James e de outros, foi descubrindo a súa propia esencia natural e as esencias da súa terra, da súa chaira. Hölderlin encontrábase orfo, era o gran poeta orfo. E todos os poetas do seu tempo encontrábase tamén así, Manuel María encontrábase orfo, faltaballe algo, como se faltara... Sí. Que faltaba? Pois faltaba Deus, faltaba a religión, faltaban moitas cousas moito máis próximas todavía, máis, como pode ser, unha vida con horizontes, unha vida que se supera exactamente en que iba a terminar. Pero esa vida así un pouco angustiosa, angustiada do tempo de franquismo, pois tiña, sobre todo os poetas, os tiña como clausurados, que non sabían que iba a pasar, que iba a estar, entón sentíanse orfos. Despois hai algún libro de Manuel María que a mellor pasa máis desapercibido, aquel oráculo para os cabaliños do Demo, ou poemas para dicirlle a dúas lagoas, en que el cultiva aí nos cabaliños do Demo, aí cultiva falaba disto Pilar Pallarés no seu momento, hai aí poemas dunha sensibilidade casi orientalista, na descripción, na suspensión do tempo e das formas, non? E hai que profundar en moitos aspectos, non? Que tal vez... É que, efectivamente, na súa obra tes o gran canto de versicular, de grande alento, o minimalismo, o detalliño máis pequeno e ao mesmo tempo máis intenso, concentrada toda
De aí que haxa que poñer o foco, de distintas maneiras, non? Para observar esa... Porque tamén hai un elemento, mesmo en algún libro, un elemento de carácter épico, non? O poeta é un poeta poliédrico, con moitos cantos, con moitos registros, moitos timbres, moitos tonos, a mesma voz, é o mesmo poeta, a mesma voz, pero con moitas variantes dentro efectivamente. Iso creo que o poeta social, o poeta denunciador, o poeta comprometido, cara do poeta religioso, do libro de pregos, o poeta de poemas de amor, o poeta amoroso, aqueles sonetos que hai, algúns sonetos espléndidos, sonetos ao outono, Sonetos de outono, que é un libro precioso, os sonetos da Casa de Hortas, por dicir outros. Hai sonetos que teñen que figurar en calquera antoloxía dos sonetos que se faga, non? Sonetos de outono coincide no tránsito a madurez, como a propia estación, o propio outono. Debeu uno escribir sobre os 50 e pico de anos. E despois... E a min pareceme que é un libro moi pequeniño, pero realmente moi valioso. Fíxate como a propia vida do poeta vai marcando a súa obra, porque despois aparece unha tonalidade, ás veces, melancólica, non? Xa en sonetos a outono, xa está aí. Saberei que todo está feito cando o outono me devore de brétemas ao peito, ou xa empeza a sentirse esa... O poeta novo que tiña tamén xa contidos algúns elementos de carácter existencial, xa había esa, que tamén hai aí unha certa... Que dito xa de paso, querido Miguel Anxo, é un primeiro libro máis que notable, moi notable, verdad? Como Advento. Creo que Advento sí que xa marca aí xa o gran poeta, o momento, a partir de Advento, sobre todo, que era un libro que ademais el tiña... Que se publicou en Bos Aires, se non estou equivocado, verdad? Creo que a primeira edición, ademais con portada... De Luis Seoane, posiblemente. Eu agora lembro cando Isaac Díaz Pardo, que non era moi dado a chamar por xente que non fora de total confianza, acordaste cando quixemos, pediunos que musicáramos un poema de Luis Seoane. E eu dixen, oye, que pasa que ese poema está totalmente desfigurado, é dicir, non ten métrica, non ten rima, non ten... E dixo, pero tedes unha persoa que vos lo pode facer, que ademais é moi amiga vos. O único, dixo. O único en quen Seoane. E dixe, pero oye, que o millor a viúda de Seoane, que daquelas vivía, e dixo, non hai problemas. Falo eu, podes falar ti, porque eu conocía tamén, e estaba xa en Coruña, pero digo eu, e foi, dixo yo, supoño que yo comentou, despois falei con Manuel, que era a persoa indicada, e fixera aquela das ratas. Como empezaba das ratas? Galicia. Galicia, bello pobo, garballo carcomido, de rayos e vestigos, en loita secular do home contra as ratas. Galicia, bello pobo, canelo abandonado, de traves nin brasós, escoitan sus queixumes dos gonzos ferruxentos. Pois en Galicia loitan e a guerra dura séculos. Os homes contra as ratas e vencen sempre as ratas. Ti fíxate que dous versos e vencen sempre as ratas. Algún día haberá que comprar o ratimón ese, ou como se chama. Teño unha jaiola ahora, pilla os que indios. Sí, pilla os de maravilla. Hai que poñer de chourizo depois, porque son ratos depois. Manuel é un poeta da auga, máis que da terra, aínda que, claro, polo nome dos libros, por moitas cousas, sempre se lle asimila coa terra. A auga é fundamental en toda a maneira de percibir a relación coa natureza, a relación coas cousas, a relación co mundo e a relación con si propio, como persoaxe que sabe que vai mudando, pero vai deixando algo moi semellante sempre, algo moi semellante. E ese tipo de ritmo que ten el tamén é o ritmo dos ríos lentos, é de ríos lentos, non é de fervenza. Efectivamente. A Chaira non ten nada deso. A Chaira é un lugar de ríos lentos, non ten froitos, e ten pan. Coido que ese murmurio musical ou ese musical murmurio do río que el di nalgún verso, efectivamente eu creo que cualifica a súa poesía nese sentido, no sentido rítmico. Decía que Coruña para el era familiar porque
porque lle recordaba, o mar recordaba as leiras de pan. E é certo, porque a primeira vez que vin o mar semelloume as leiras de pan cando está crecido aí por maio, ou así, e cando ven o vento e ondea, non? Pois parecía iso. Basicamente, tanto o regato do Cepelo como o Miño, como as lagoas, teñen unha ampla e xenerosa presenza na súa obra poética. Son os locus amoenos, os lugares de inspiración de Manuel María. Podía dicir, vale, porque me levou por activa, por pasiva, creáronse romerías, houve pregoeiros ao rededor, as penas de Rodas é un deses lugares, as lagoas do Ollo, que están cerca de Baamonde, non? O campo da Santa Isabel, eso é... E logo a súa casa, non, que el describe en tantos poemas como un cubo solemne, ensombrecida por o concello que el dicía de Don Capitón, non, que é así moi ilustrado, moi omnipresente, non? O cariño que lle tiña o Cepelo realmente acabei no descubrindo e despois lendo os poemas deses libros fun vendo que era así, era porque el levaba as vacas a ese prado, polo que pasaba o Cepelo, e aí escribiu todos estes libros, ou parte deles, lóxicamente, aí, nese prado. E logo, cando vivía o pai, levábao ali e facíalle eses muiños que rodaban carrotiña, cos pauciños e que metían no regato e ao pasar auga rodaba como un muiño, claro. Eu, tantas veces, non, que fomos a Outeiro, e que a donde nos levaba era normalmente aí donde se fixo un pouco adolescente e donde escribiu pois eses primeiros libros que son dunha riqueza e moi descoñecidos, porque son edicións, claro, de hai moitos anos. Era un hombre de fácil palabra, con un tono de voz moi bonito, unha memoria impresionante, unha memoria con moitas cultura moi profunda, Sí. Entonces todo o mundo estaba, o que decía Manuel María. Donde estaba Manuel, ali centrábase todo. Agás cunha persoa en un lugar, que era a súa nai, a señora Pastora, que a señora Pastora era como unha nai desas dos tímpanos medievais que preside a casa, moi fiel ás súas tradicións, gran amante hai o poema Nai de Manuel María, que iso é inmenso, é dos grandes, que dos que máis me gusta a min, que xa ese poema di todo, non? O que significaba a nai e o que significa a señora Pastora, que cando lle falta a señora Pastora, Manuel queda, como dicía el, un pouco desnortado, aí faltalle a casa, esa casa que sabes que el celebraba un día ao ano, que era o día de San Manuel, o primeiro día do ano, a festa íntima, familiar, dos máis achegados a casa. Logo había a festa, digamos, da tribu, que era a Santa Isabel, o primeiro domingo do mes de xullo, non? Esa é a festa da tribu nese campo de romería por onde pasa ese miño Pousón, que verdadeiramente é unha catedral da natureza, non? Donde está a capeliña da Santa Isabel. Data que el non faltaba da tribu, non? E topábase con todos e notaba os que faltaban, dicía que lle falta os de Taboi que hoxe non están por aquí, el notaba a falta de algún, era unha toma do estado da cuestión da tribu. E logo había un día, o terceiro día, que era a festa da nación galega, que nunca faltaba o 25 de xullo, que ali estaba con aquel calor que non manca dese día, non? Son as tres grandes celebracións que marcan tres grandes predileccións, non? A casa, a tribu e a nación dos galegos, non? Coido que, efectivamente, Manuel María é un dos escritores de posguerra que mellor merece o cualificativo de nacional, non? O escritor nacional por excelencia, non? E isto é así non por unha ideoloxía só, que tamén, senón porque era un home moi preocupado de inserirse nunha tradición histórica, nunha tradición literaria, nunha tradición cultural, ter moi claro de onde viña, e, sobre todo, como tiña claro que todas as culturas son capaces de desenvolverense desde dentro delas mesmas, e que para ser un cidadá normal un ten que coñecer precisamente esa tradición, esa historia,
o propio país, é dicir, para poder despois xulgar non solamente os defectos que nós podemos ter como povo, sino tamén para poder xulgar e analizar o que é o contexto e a situación internacional, non? Entón, Manuel daba unha idea de home normal, de un país normal. Ademais desa dimensión humana, había unha dimensión que entrelazaba eses afectos, esas emocións humanas. Acordaste aquela canción de escoita, irmão, as miñas verbas son sinxelas e impuras como as verbas feridas co coitelo dos beizos cada día. Escoita, irmão, as miñas verbas, vouche dicir tan só que teño a miña mão tendida aberta, nube viva como o mar. Que teño, irmão, maduro corazón, para guardar nelas verbas túas, que a vida é moi fermosa, aínda que hai homes que teñen os beizos enforrados. Acórdame, mira, acórdame perfectamente. E acordaste cando che dixe faltache un cacho? Falta un cacho. E dixen, pois non falta, polo libro que me deches, e viñera mal imprimido o libro, faltáballe un cacho que non o imprimira. Esta cantamos ya lá por terras de Sober ou por alá. Foi en Sober... No. No. Foi en Ferreira de Pantón. En Ferreira, en Pantón. En Pantón na Cea. Si, e foi cando dixe, faltan xa aí uns versos. E dixe, non faltan non, que o libro non nos pon. Algo e pérdelo. E cantaramos ali e gustaralle moito a peza esta de Verbas son irmão. Ele estivera ali no... Bueno, era moi amigo do alcalde dali. E nos actuáramos e vímonos de noite. Ese era a grandeza do Manuel. Manuel tiña amigos en todas as tendencias políticas e era capaz de manter esa amistade. Ele era un tipo especial, realmente un tipo especial. Era e é, porque nós cando falamos de Manuel está aí, non? Home, claro. É un referente incluso de non só pola palabra, pola seducción que pode evocar, recrearse nos seus poemas e nos seus relatos, senón polo mundo que creou. Creou un soño que será certo. El configurou unha Galicia liberada, configurou tamén unha patria a que nos agarrar para ser e para estar con algunha utilidade diante do mundo. E esa pervive, nunca quixo adoctrinarnos, nin o pretendeu. Chamábanos, curiosamente, polo segundo apelido, acordaste? Os que éramos, porque ao final xurdironlle moitos amigos oportunos. E era capaz de acordarse dos nomes de todo o que Sí. A segunda, presentei a Xulia, hai moitísimos anos e tal, a vez seguinte que o vin, xa me preguntou por Xulia. Tiña un memorión, era capaz de ir dicindo todo o que acontecera durante un camiño de 300, 400 kilómetros que acontecera en cada árbore, en cada sitio. Aquí mexeu o can de... de Felipe II. De Felipe II, ou de Vicente Risco, aquí tiña unha moza non sei quen. Que bárbaro, que tipo. No, é curioso, non? Ademais, o que tiña Manuel, eso de nunca aprender a conducir, conducía a Saleta, non? Igual que a Novoneira, non? Que conducía a Elba, non? Non somos poetas, por lo tanto somos inútiles. Esos son os verdadeiros escritores, e non tú e máis eu, coño, que sabemos conducir ou cravar unha punta. E leválos, porque ademais o Manuel, ainda que fora a Saleta, quería ir contigo porque tú deixabas de fumar no coche, e a Saleta non, claro. Bueno, e ademais deixabas de tocar o pito, que era unha cousa. Tamén, que eso era moi importante. Eu tuve unha vez un coche que tiña o pito do lado esquerdo e aquilo xa era tremendo. Claro, porque lle cadraba, El quería coñecer o país e coñecía o país parroquia a parroquia, non? E entón levaba un pouco mal, ás veces, o de ir en auto a toda velocidade, non? E non lle dar tempo a ver as cousas. E un día dicía, fun onte con Miguel Anxo a Vigo. Non se pode ir con Miguel Anxo, home, iba a 200, home. Se non vas a 25, non hai maneira de ver o país e tal. A min sempre me decía, despacio, despacio. E dicía eu, pero Manuel, vamos por unha autopista, non podemos ir despacio.
no, despacio, que senón non se pode ver e tal. Entonces eu sempre procuraba ir despacio. Ademais, era unha persona que iba sempre aos mesmos sitios. Se iba 20 veces a Lisboa, había que ir as 20 veces aos mesmos sitios. Comía nos mesmos sitios, compraba os libros nos mesmos sitios, conocían todos os lados. En Portugal conocían todos os lados. En Portugal foi un autor moi coñecido. Tratábano extraordinariamente en calquer sitio, tanto nos restaurantes como nas cafeterías. Bueno, é que ele gustabanlle todas as cousas normais, non? Porque realmente, claro, era poeta, evidentemente era poeta durante moito tempo, pero había moito tempo que tampouco non podía ser poeta, non? Entón, tiña que ser, pois, procurador, ou tiña que ser aficionado ao fútbol, ou tiña que falar de todo o mundo que vía e que recordaba tan ben, non? Ou sentarse na librería e agardar a que esa letra traballase e el escribise ou atendese a... Bueno, o que era terrible era viaxar con ele, acordaste? Viaxar con ele, é dicir, ibas conducindo e ele empeñado en que che tiña que tocar o claxon de cando en cando, non? E ademais, mira para ali, mira, aquela casa é de fulano, e casou con fulana, e que veu de tal sitio, non sabía todo, e resulta que tú ibas pola beira dun precipicio, non? E dicía, Manuel, para quieto, non? E ele non paraba, non? Acordaste Monforte nunha pulpería, comendo pulpo, que fora cando el era o flan, acordaste aqueles de que o flan era para el, que era como un neno nese aspecto. E foi onde lle propuxemos de facer unha canción Adicada a Fraga. Adicada a Fraga. Ten que ser en romance, é dicir, en octosílabos e tal, a música xa está feita. Coño, que tal, pois, un capón de besa e tal, e fixo. De besa, ademais, o tipo... O galo de besa, unha de besa en galego é unha fraga pequena. É dicir, era un tipo que tiña todo na cabeza, que bárbaro. E fixo... Para para pam pa pa pim pa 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 para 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 pam pam tiro ra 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 para para pam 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 tiro ra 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 para para pam pam tiro ra ra. El era un pitiño caído que se chamaba de besa e tiña as patas topinas, a crista rixa de tesa. Nacera nun galiñeiro feito de táboas e paus, amaba os pitos de granxa, odiaba os propios irmãos. Non era de sospeitare que pito tan desmedrado poidera chegar a ser un galo forte e barbado. Para para pam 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 piram pam para burla para pam pam tiro pam para pam pam piro para pam pam piro pam pam. E despois tuveron a sorte de montar a librería e a distribución de Sargadelos, e iso para eles foi, económicamente, foi unha salvación, vamos, porque senón eles, pois... E incluso intelectualmente, todo iso. Porque ali recibía todo tipo de libros, relacionábase con moita xente que iba a comprar libros ali. Logo ali creou e fundou e dirixeu a colección Valdelemos. Sí. Aquela época, Miguel Ángel, aquí non había nada. Efectivamente. Nos anos 60 do século pasado. Que é moi complicado. Ali saliu Lois Dieguez, ali saliu Luis Álvarez Pous, ali saliron Raba de Paredes, ali o Xoan Cabana, Verbas para un irmán, etc. Non? E hai Fitz Vergara Vilariño, Encontro cos Tiburós, unha colección moi humilde, realmente. Era unha especie de folletiño, pero con moito amor e con moito... Claro, en tempos moi difíciles, en tempos complicados. Nesa colección que eu sempre teño de cabeceira, que é unha colección que identifica moito a Manuel, porque é moi humilde, está feita coas cousas que tes a man, el facía a produción, el cosía a veces as cousas con o que se chamaba dente de can, non? Sentábase así, facía as súas propias encadernacións. Isto facíase nunha imprenta de Villaravide, en Sarria. Vamos, se algo ten este obxecto tan puro e ao mesmo tempo tan próximo, non? Que parece unha libreta de papel de estraza, é que foi un lugar de encontro. E eu coido que tamén isto vai moi unido ao Manuel. Manuel era realmente eu coido que o tiñamos que calificar como o poeta do encontro, non?
É curioso, pero sempre falaba en moi positivo, aínda que vise que había que traballalo máis, porque éramos novos e todo eso, sacaba o que el vía mellor. Entón, el enfocábase no mellor para decir, está ben, e despois decíache, e esta outra parte... Eu recordo que unha vez chegou ali unha señora e leu os versos. E cando marchou, dixía Manuel María, pero esta señora recitou-nos os poemas de Rosalía de Castro, porque isto é copiado de Rosalía de Castro. E dixeme Manuel, que cada un fai co pode. Hai espazos que ao mellor lle faltaban á súa tribo Outeiro de Rei que el complementa como aquela antoloxía inventada de troveiros medievais que incluso algúns críticos e autores diron, como el firmaba, con heterónimo, que usaba moito estas historias, está dentro da retranca, e que diron como que eran como válidos, cando era unha invención posto en épocas moi diferentes da historia de Outeiro de Rei, que inventa para cada época en Outeiro un autor. Incluso que crea unha tradición ata mesmo neolendaria. Pensa, por exemplo, no caso dos famosos poetas da Terra Chá, que forma parte deses libros impagables da literatura galega, onde se fai bo aquel dito de Castelao, daquel conto de hai xente que non sabe calar. Bueno, pois, no caso de Manuel María tamén, non foi así, non é vero, pero foi moi ben trovato. Cando ti encontras e faz unha música dunha peza, resulta que che queda pequena ou que necesitas 2 versos máis ou tal, era chamalo. Pero a min pasou unha cousa curiosa. Unha peza do libro de poetas da miña tribu, que lle atribúe a non sei quen, a un poeta inventado, evidentemente, pois puxenlle música, entonces quedábame pequeno e necesitaba un duplicado, necesitaba que fixese máis gordo, máis grande. Entón chamei, Manuel, que? Oi, teño aquí, puxenlle música a ese poema que tes, iso non é meu, que é de fulano e tal. E pois, Manuel, non é de poetas da túa tribu. Dixo, bueno, vale, que queres? Entón, a mí non me extraña que citen as poetas que inventou Manuel María, pero eso é divertidísimo. Eso é divertidísimo. E ademais non pasa nada, é dicir... non, pecados máis grandes se teñen cometidos sin que se fose ao inferno. Sí, é verdade. Manuel encheu moito o seu tempo. Fíxate, chea de tempo que levamos falando de Manuel aquí, e non nos queda casi nada. E non dixemos casi nada. Non dixemos casi nada. Iso é a cuestión. Había moito máis que dicir. Tanto, todo. Pero, bueno. Foi mágoa que retrasamos aquel traballo con el dos Irmandiños. E non o viu feito. E non o viu feito. E, sin embargo, si sabía que estaba feito. Que estaba porque el pedírame a min en Pardiñas, despois dun xantar previo á entrega dos premios, pedírame, pois, que musicaramos aquela epopea que el fixo dos Irmandiños, donde Galicia se revirou contra o poder que nos asoballou sempre. Naquel formato eran os Irmandiños os que se reviraban. E eu comentei, e dixen, pero Manuel, esa obra xa está feita, eso ten 2 poemas ou 3 nada máis. E dixo, non, que fixen máis, e teños nun libreto que saliu hai pouco, e fíxonos chegar o libreto, e eu sei que falamos e que lle dixen que estaba todo feito, que habería que buscar o momento de gravalo, despois de que morreu. Pois xuntámonos o grupo e fixemos todo aquel traballo dos Irmandiños, incluso a obra de teatro se representou. E non se deixa de ser, moita xente non lo di, que é un disco que reconforta, que era o que el pretendía, que reconforta na autoestima de ser quen somos, que recupera. Da rebelión irmandiña, pois Pedro Osorio vendeuse, o sanguiñento camiña. Pedro Osorio, o traidor, capitán da nosa xente,
foise con Pedro Madruga, o seu irmão e parente. E xa queda, xa hai 6 ou 7 anos que se leu. Era capaz de meter naquela canción que era un borraxeiro, se cea, foi capaz de meter a maior parte das fortalezas das que galegas dos irmandiños, que bárbaro. Tiña un cabezón. Sí, e despois tiña unhas... O que pasa é que as palabras xogan malas pasadas, pero el que as domeaba tan ben, soubo estruturarlas perfectamente para que dixeran xustamente o que el pretendía decir, que era ese aloumiño á patria, ese aloumiño aos sentimentos de ser, aínda desde a pobreza, desde a miseria, desde cousas pequeniñas, aquel cadro que tiña pois paisaxes, carro, arado, carballos, rexos, ou a flor máis pequeniña, ou siquera un estremecer do aire da brisa, ou aquel reflexo das estrelas nas pucharcas que pola noite reflectían pois toda a forza dun ceo que se nega a ser noite. E todas esas cousas son moi importantes porque son como cando hoxe pois alguén toma unhas vitaminas que o fortecen de alguna maneira. E que sempre que fixo falta sumar o ombreiro, ali estivo. E desde as cousas pois máis, digamos, máis de converxencia, pois congresos de poesía, xornadas de homenaxe, de memorándum, etc., ata incluso as cousas máis combativas, pois, eu que sei, críticas, pechazón dentro das academias, e tal. Manuel María era unha persoa que estaba sempre, bueno, co que cría xusto, e sobre todo coa causa pois da lingua, da terra, da xente e da súa cultura, non? E iso eu creo que se transparenta na súa obra. Ferrín di algo así no seu discurso de recepción na entrada de Manuel María a Cadea, dice, el foi o primeiro, cando todos os demais chegamos, el xa estaba ali. É dicir, porque Manuel neso foi pioneiro. Cando os demais empezaron a escribir, Manuel xa levaba tempo escribindo. E cando os demais se comprometeron co idioma e coa literatura, Manuel xa estaba ali desde o ano 50, non? Hai que pensar que el, con 19 anos ou así, xa escribeu o seu primeiro libro, non? Poucas veces vin unha persoa tan completa, tan construída, tan segura de si mesma. El foi un home que sabía moi ben o que quería, non andaba con radicalismos estúpidos, el cando tiña que ser era pam, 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 non andaba con tonterías, non andaba con postureos, nin historias. El era quen era un gran señor. Era cariñoso, era bon, falaba ben de ti sempre, coño, non falaba mal de ninguén, nunca. Non. Cando pensaba mal, calaba. Claro, prefería eso. Calaba. E iso que hai que pensar que tiña o seu xenio, eu vino concretamente no ano 1979, nunha ocasión dura, vino ben cabreado, ben absolutamente cabreado e berrando e dicindo o que tiña que dicir. Bueno, e a mí tamén me botou algunha bronca de carallo. As conversas con Xosé Manuel del Caño conta que cando era pequeno, non? Que o levaban a Coruña a tomar as augas no mar, e que pola tarde que iban por onde está a estatua de Curros, non? E que ele estaba por ali, e que entonces parece ser que os pequenos que andaban por ali, os medio señoritos da Coruña, que lle empezaron a tirar auga do estanque, non? Do estanque da estatua, non? E el, sin enterarse, hasta que agarrou un polas pernas e o meteu na fonte, non? Pero debe ser o único caso de... Home, el contaba tamén que unha vez na Coruña, sendo un pequeno, que o bañaron á forza en Riazor, que o meteron na auga á forza. E ele dicía, a miña tía morreu de 90 anos e aínda conservaba a marca dos dentes. Sí, bueno, porque ele dicía, o mar é moi grande e un é moi pequeno. Tiñalle moito respeto ao mar. Procuraba, e despois xa viches, marchou para Coruña e vivía pois moi cerca do mar, non? Sí, bueno, pero tocar non lle debía tocar moito. Lavar me parece que se lavaba na casa. Non, na casa e bañábao sempre Selete, dicía, non, eu xa poño o corpiño. Sí, que mío queiro era, Deus.
tiña moito mioco, non? É dicir, realmente... Ai, sí, eso dábaselle eso. Aí está, que depois, que eu creo que non sabía se entraba, que se llevo, nun banco non sabía onde tiña que achegarse para... Ibas a ver. Non tiña ni idea, non, ele sempre che dicía, non, eu o único que quero é morrer antes que a Saleta, porque como morra a Saleta eu non sei que facer na vida, non? Sí, e posiblemente non soupera, porque... Non creo, non. Foi unha unión tan firme, tan... Non, era tanto, moito eso. E despois, tú estabas, eu cando iba a Monforte, ali na librería, eu dicía a Ángela, tú saca a Saleta, dille, e de tomar un café ás dúas, e demais, porque eu quería ver ao Manuel solo na librería, non? Porque aquilo era bárbaro, non? Entonces entraba unha señora que quería un cuaderno de non sei que, ou unha caixa de lápices de non sei que, ou outros, e yo, Manuel, dicía, mire, si podes vir dentro de 10 minutos que xa estará aquí a Saleta. O home para despachar e para esas cousas era negado, non? Sí, o que pasa é que eso seguro que o facía tamén un pouco por costume adquirido, non? Porque, por outra banda, é dicir, como procurador dos tribunais, que non é un traballo calquera, que é un traballo que ten os seus problemas, pois sempre funcionou ben, é dicir, sempre foi un excelente procurador. Eso sí, non, e el, se viña alguén por libros ou por tal, non tiña dúdas. Pero o problema eran esas cousas da papelería e demais que o home non se daba a aclarar. En definitiva, tamén lle resultaba máis cómodo. Tamén era moito máis cómodo, así non cansaba tanto. Podía dicir algo perfectamente que provocaba a hilaridade de calquera, pero dicía o serio e con esa voz que tiña él, e estaba creando pois algo que nos facía rir e que nos conmovía, non? Sí, era realmente moi simpático, moi entretido, moi ameno, non paraba de falar e de contar cousas, e de fumar. E de fumar. Fumar tamén fumaba. E de fumar, que isto é bonito, fumar sempre sen que Saleta, cantas veces esquivando a presencia de Saleta. Cantas veces o Manuel tapándose, eu dicía... Ou fumando de maneira compulsiva para que Saleta non se... Ou avisándonos, se vedes que ven a Saleta, avisaden de que vou aquí, tal e cual. Como un neno pequeno, ás veces, porque Saleta sabía perfectamente que fumaba, non? Sí, mira, cando fóramos a Andorra, naquele autobús que, bueno, iba adiante, dicían yo os amigos, Manuel, vente para atrás e conta algo, iba para atrás. E ali botaba o cigarro. Saleta, supoño que evidentemente era ben consciente de que iba a facer. E, bueno, dun poema que estaba moi satisfeito, Manuel, era do poema do carro, aquel... Estaba satisfeito do resultado. Do resultado. E dicía, incluso chegou a dicirme moitas veces que bueno, se houbera que reescribir a canción do carro, se houbera que reescribir o libro da Terra Chá, o poema, que non o podería facer sin ter en mente, pois, a canción. Non canta na chá ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta, e non canta na chá ninguén. Por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Non hai canto tan fermoso, fino como un asubío, anque as vegadas saudoso, faise no arrechuchío. Non canta na chá ninguén, por eso meu carro canta, canto seu eixo tamén, que a señardade me espanta. Mira ti, van aló 48 anos. Pero bueno, tamén se escribe historia con cancións. Habería que, xa digo, cerca de 40 cancións e moitas ideas conxuntas. Fixemos un certo camiño, tivemos amigos comúns que nos habitaron, que nos habitan e que nos habitan hoxe desde a lembranza, nese territorio das nostalxias, que a todos nos chega, pero que evidentemente deixa un pouso
e unha marca que para nós foi moi grande, precisamente para os dous foi unha marca enorme, porque Manuel foi desas persoas que nos feriron na ternura e que efectivamente deixaron unha cicatriz enorme. Tanto así que calquera sucedáneo do Manuel pode resultar incluso ofensivo para nós, porque ese lugar quedou en exclusiva para el. Sabemos que antes empezaba eu a dicir que lle apareceron moitos amigos a posteriori, amigos que a mellor non tuvo en vida, nin nas distancias curtas. Incluso sabemos de amigos verdadeiros do Manuel que non están na primeira plana dos recordos. Felipe Senén, Lois Diéguez, Camilo Gómez Torres e moitos que éramos da pandilla do Manuel, da pandilla de fumar un pitillo, de tomar un viño, de bromear, de gastar bromas, de despedirnos con ese de malos que decía o Manuel. Porque dentro de pouco, aínda que aínda podedes, porque dentro de pouco, aínda querendo, non poderedes. Manuel María se xubilou un pouquiño antes que Saleta. E entón pechan a librería Xistral, que é unha librería emblemática no país, non? E veñen para a Coruña. E entón hai unha tertulia que se crea alrededor da súa propia figura, que é no Quirs, e polo Quirs van pasando distintas persoas, distintos amigos e amigas ao longo da semana. Eu creo que non hai ningún día da semana que non haxa persoas. Pero sí, el envolvía todo con esa ledicia. Eu recordo andar aquí pola Coruña, ir visitar, que levábame moitas veces a escultura de Curros que labrou a Sorei, e todo, parece que a Coruña pois brillaba máis, tiña máis luz andando polas rúas con el, non? Pero, por que tirou para a Coruña? Eso é curioso. Parecíame curioso ao principio. Por que se vai para a Coruña? Unha vez que se xubilan, por que se vai para a Coruña? É que os da Terrachá somos chesís, sabes? Os da Terrachá, en realidad, o que queremos ter é unha casa na Coruña, non? Sí, ou querían os da xeración de Manuel, non? Pero, ademais, hai outra cousa, non? É dicir, o grupo de poetas da Coruña e de xente da Coruña que realmente o adoraba, non? É dicir, Fernán Bello e toda esta xente que o adoraba. Claro, nós tamén o adorábamos, pero ali eu penso que o forzaron, que o secuestraron, verdad? Pois eu creo que entre o Felipe que tirou por el moito, porque xudáballe a comprar o piso, a facer estas cousas e tal, e o resto dos levaron no palo, e el, non ves aquela tertulia que tiña no Quirs, que el dicía que ibas a Coruña, ibas ali, encontrábalo ali sempre, non? E entonces ali o Pancho Pillado, estaban ali todos sentados ali, e entón ali, non, pero ele ali foi feliz. Eu creo que sí, eu creo que sí. Foi feliz, porque, bueno, estaba ben considerado. Ali realmente había un grupo grande que lle quería moito, por outra parte non eran xente así moi ocupada, non? Non, claro, aí estaba, porque iso tiñan tempo a conversación, que era o que Manuel lle sentaba ben, non? E realmente el tuvo esa xubilación feliz. Lástima que non foran máis que 10 anos, non? Porque o que sería bonito que estuvera aquí con nós falando. Agora sí, que era unha pena que non puidera. El, mira que era... falar, ele dicía que lo que lle gustaba era falar, e cando non tiña con quen escribía. É verdad que debeu pasar moito tempo que non tiña con quen falar, porque mira que escribiu, Pero eu agradecería moitísimo aquilo que nos contaba de Pimentel. É que era un ruxi en Lugo, acordaste? Íbamos para o instituto, pasabas por diante do Sanatorio Pimentel, e todo, estou falando do ano 63, sí, 63, íbamos para o segundo ou terceiro de bacharelato, e iba a decir, aí parece ser que viviu un home que era o médico dos pobres, que era bon, pero había que dicilo en voz baixa. Sí, que non se soubes. Joder, claro. E ti, ademais, que non tiñas idea por que tiñas que dicilo en voz baixa, pero había que dicilo en voz baixa. Quedoulle eso, quedaronlle moitas cousas. Quedaronlle moitas cousas. Quedoulle vivir máis tempo. Máis tempo que... Queda aí esa memoria moi agradecida por parte nosa, que somos
cantores da súa palabra e que sempre nos sentimos pois moi orgullosos da súa palabra, da súa amizade e desa lembranza tan bonita dele. Fin. Parece ser.